Bienvenidos a Santiago, si sí, hoxe temos connosco a dúas rapazas de tres dun proxecto moi interesante. Un proxecto que investiga a eh, utilización de animais en intervencións asistidas e con enfermos con demencias eh no ámbito da demencia, tipo Alzheimer e outro tipo de de demencias, a verdade que é un, un proxecto moi interesante e non lo van a contar hoxe. Benvidas Juliana Muñoz, benvida e Beatriz Rei. Bos días. Como como é a idea? Eh, como porque isto supoño que xurde de ou de eh ver proxectos similares ou de eh de ver reacción. Como xurde a idea de utilizar animais eh neste tipo de intervencións con con enfermos destas características? ¿Qué? bueno, a idea xurde porque eu son terapeuta, traballo na asociación de enfermos de Alzheimer aquí en Santiago, en Agadea, Agadea en Agadea. E da daqui un un agradecimiento enorme a Isabel Gay polo seu apoio, podeixanos facelo o proxecto na, na asociación. A idea xurde a raíz de querer dar aos usuarios da Gadea pois unha estimulación complementaria á psicoestimulación cognitiva que reciben diariamente. Enriquecerla, enriquecer a la psicoestimulación habitual que se leva a cabo na aula, na aula e e tamén facelo de unha forma máis sencilla. Uh -huh más fácil e sencilla. Porque ti eres terapeuta e ti eres psicóloga. Sí. Vale, então, ata todo agora, antes de de que chegar a Dama, Dama o can que las utilizan este... unha cadera preciosa que las utilizan neste este, este proxecto, eh que se que cosa se facían na aula da Gadea, por exemplo? Pues, o, fai... ¿no? o que se fai. Para que a xente entenda, non? O que se fai nun o que se fai é estimulación cognitiva funcional, é dicir, orientada cun terapias de orientación á realidade. Estimulación cognitiva grupal, con todas as áreas neurológicas a estimular, a xerontoxinaxia moi útil no colectivo de persoas maiores para manter ese movimento articular, e a cognitiva individual, que xa nos centramos máis en cada persona. Se estimula a memoria, el lenguaje... Ah, sí, moi ben, vea a teoría <laughs> e ahora... O bueno, reconocimento no. das cousas... Porque que grado estar... de, de demencia ou de Alzheimer teñen os, os usuarios? Quero dicir, claro, que é leve, leve, leve está, está, sí. está a comenzar, non? Sí. Entón, aí é cando hai que poñer toda a forza para, sí. de algún xeito, non sei se si parar ou, ou, ou dilatar no tempo, non? A... Efectivamente. O que se busca é que a enfermedade avance o máis lentamente posible. E pode facer. Sí, e, sí. É dicir, con unha estimulación adecuada, a enfermedade, obviamente, é unha enfermedade degenerativa que non se pode parar, Ajá. pero que temos que traballar é que a terapia farmacolóxica e non farmacolóxica, que serían as terapias, intentar que a enfermedade avance o máis lentamente posible. O xa, sea, ten que haber un equilibrio entre as pastillas e Mantener os exercicios. Efectivamente. Mantener as funciones conservadas. Ajá é o que se intenta, o maior tempo posible. Non, eh, antes de dama, eh, para que a xente se, se ubique, pero claro, isto, isto eh, supoño que cada familia que convive cun, cun doente destas de características se convirten en expertos, pero o resto da sociedade sí si que non sabemos o que se fan nesas aulas. Non, que, que tipo de exercicios? Bueno, eh, comenzamos... Ti falabas unha, unha de vos, ti decías, eh, x, xinasa, xinasa xerontolóxica. Sí. Pois pues ese exercicio basicamente no que consiste suele ser 45 minutos, media hora de movimento articular, dicir, movimento articular é eh, mover o ombro, mover o codo, mover a muñeca, pero nos movimentos que tes habitualmente, en flexión, en extensión, en rotación, para manter o engranaxe de toda a articulación. Despois tamén facemos facial, posterrar abrir los hoyos, uh -huh. dar un beso? Y ¿Algún estiramiento? Lo que Muy llamamos simple. movimientos logocinéticos, eh, todo que tenga que ver con la musculatura facial. Eh, luego también uh, a okay, las uh, extremidades inferiores. ¿Por qué perdes eso? o van sea, perdiendo esa, ese tipo de, de, de se reacción? Se intenta mantener el tono, claro. el tono muscular. Ajá. Eh, y, y por ejemplo de memoria, ¿qué trabajos se hacen? Tanto reminiscencias que sería la, la memoria del pasado, la memoria de sus experiencias pasadas, como se intenta trabajar también eh, conocimientos conocimientos semánticos, conocimientos de tu día a eh, día, conocimientos que has adquirido a lo largo de, de los años y, y al algún nuevo alguna nueva memoria nue nueva nueva información intenta trabajarse nueva información. que en ese aspecto hemos encontrado eh pues que los usuarios han respondido muy bien ante este tipo de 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 terapia con dama, con información nueva, han aprendido mucho. E non de ti, que eres terapeuta, Beatriz, eh ti Juliana que era psicóloga, e unha terceira persoa, sí. non? Que Ana. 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 Que é terapeuta ocupacional. Tamén. Que terapeuta ocupacional. Entón, as tres eh vos neste proxecto. Non? Eh como falando, tomando café, porque estas cousas ás veces eh ou <laughs> vendo traballando no día a día, como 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 surde. O pues, po surde sencillamente fillamente eu son a terapeuta da Gadea, como Ajá. ben dixen, eh Ana e Juliana son voluntarias Ajá. Que viñan. Juliana se levaba comigo case un ano de voluntaria, entonces empezamos co de dama, pois pues ofrecín de participar, despois incorporouse a Ana. E entre as tres fixemos mm. unha piña pa que o que nos facíamos con dama non quedara como quedan outros moitos sitios non caisón, mm. senón que intentar traballar duro para poder sacalo. Claro, porque a idea deste deste manual que las que las están a presentar hoxe aquí é que eh, este manual eh, poda poñerse en práctica. Ten unha parte teórica e unha parte práctica. Sí. Está destinado a os, os sanitarios. Está destinado a que despois, igual que se fixo unha gadea, se poda poñer en práctica noutros, noutros espazos, non? Al sí. Al sociosanitario. sociosanitario, efectivamente. Sí, sí. O, o objetivo é, eh, cando nos empezamos con, con dama, encontrábanos no que é a literatura, é dicir, nos libros, un montón de información. entonces Uns dicían unha cousa, outra outra, entonces queríanos xuntar toda esa información que nos encontrábanos encontrábamos sí. para que outra persona que queira iniciar o teña máis máis sencillo, é dicir, que colla o noso mm. libro que diga, nos últimos 30 anos que estudios se fixeron? Claro. Eh, que é a, a denominación terapia, actividades asistidas? educación asistida. Claro. Entonces que ia sube. Facer un proto efectivamente, aí dixo Diana, facer sí. un protocolo, facer as cousas ben, ordenar. Sí, efectivamente. E con Dama tamén digo para que para que a xente eh, teña a información completa, con Dama tamén houve que facer as cousas, ben, non é simplemente meter un can nun aula e que a xente pois disfrute ah, claro. cun can que é cariñoso, non, aquí houve un protocolo porque eh, Dama, eh aquí contachedes que que a colaboración dun criadeiro, non? Sí bueno, e de unha adiestrada. Contamos que a colaboración eh, de, moitas xentes de, moita va xente, de xente, varias, xente, claro. de varias em empresas que nos apoyaron para poder facela. A primeira que foi, foi o criadero, a Costa do Vento, que donou a, a raza, e co entrenador, o entrenador que fixo a súa labor para que dama durante deste cachorro adulta pudera ter un comportamento adecuado na aula. E tamén tuvemos a implicación de Royal Canning, deste cachorra, de uh -huh. sin saber o que a cadela podía dar de si, sí, implicáronse moi activamente do club Gollero de Berna, é, é dicir, un español de Gollero de Berna, de de Berna é un montón de xente que nos apoyou. Entregamos proxectos a pé de calle, é dicir, claro. Royal Canning, igual que outras empresas de alimentación, foi toda a pé de calle, é dicir, buscalo, facelo proxecto, enviar, intentar que nos axudaran o ter o animal deste de cachorro era máis complicado que xa de adulto, porque de adultos xa está entrenado, xa sa se sabe que vai a funcionar, Por qué era, era tan importante para vos que fuera de cachorro? Porque queríamos involucrar a las usuarias en, en todo el proceso de cuidado, de, de, entre, de entrenamiento también. Ellas enseñaron varios comandos a, a, a Dama. A Dama. Y, y eso yo, a ver, creemos que, que eso pudo eh, favorecer, aparte de favorecer la terapia, hacerlo de una forma más sencilla, el, la estimulación que se quiere conseguir con, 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 con el con los exercicios cognitivos. Que tempo tiña dama, a primeira vez que metichelles nun, dama é un can, pero increíble, é tan bonito. Sí, dama. E hai que decir, hai que decir, en ainda que despois falaremos disto porque tamén é un tema, non, de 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 moi bo para as usuarias, si si dama eh Iba a vai sufrir. Bueno, xa che che pregunta agora. Eh, claro, nesta cousa sempre te te preguntas, ata que punto é lexítimo utilizar un can nestes neste neste tipo de experimentos, non? Dama non sufriu nada. Eso que quería eh, preguntar. Eh, no, é decir, dama o que fixemos foi eh antes de introducila. Ca claro, vou decir, a día de hoxe dama é o can de bea. De Beatriz, sí. claro, claro, sí, sí. claro, eh, que dama xe animal no, de compañía. Claro, un animal de compañía, é con Beatriz, é un can feliz, un can que pasea pola rúa... Sí, eh, sí. Claro, que estas cousas sempre, sempre hai o medo a que foi do can ou que... saca no, claro. no, no, no. todos os días de paseo. Sí, claro. sí, sí, eh, bueno, é o can... Eu creo que en Santiago pasa pola calle, como saliu en distintos medios dama, sí. temo pasado a neto ah, ese, ese é o can da televisión, <laughs> Entonces sí. É que é moi grande, moi grande. É grande, ten, ten as patas, sí. é cariñosa, sí. todo o mundo pasa polo lado e vai e Pero vai eso, tocando. Pero que, que non sufriu nada no no, no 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 proxecto. Porque dama o que fixemos á prototila deste cachorra non é un que tiña que estar perfectamente na aula colocada e facer todo perfecto mm. como se fora un can de tres anos. Non, o que pretendíamos é que as usuarias vividan todo o proceso evolutivo De, de dama, es decir, claro. que esa dama hacía las necesidades en la aula, pues era normal, era un bebé. Que esa dama estaba revoltosa, como decíanme, decíanme, bueno, pero que está en la adolescencia. Sí. ¿Sabes? Entendían perfectamente. Pero enseñaban a dama que ese tipo de, pues esas necesidades no se hacen en el aula. Ajá. Entonces eh, se involucraron en ese proceso de educación. ¿Con qué tiempo se metió a, a dama en la aula? Eh, ¿No? tres, dos, ¿tres? Sí, dos meses y tres semanas. Pero previamente, antes de introducila, sí. preguntamos se si lhes apetecería ter un animal na aula. Bueno, supoño que sería a resposta... Si, sí, unánime. Claro. E iban vendo como dama as tres semanas no móvil, levaba de fotos, para elexir o nome. O nome que ten, dama, non foi algo que eu seleccionara. Decidironos as usuarias. Digo eran usuarias, mulleres... Us... E, eh, bueno, no, nun primeiro momento cando non estamos había un, un señor. Un señor e despois, despois o, o proxecto, señor, sí, o proxecto avanzou, avanzou, con mulleres. Sí, Juliana, sí. perdón. Eh, tamén hai que decir que dama foi expuesta a los diferentes estímulos del aula de forma progresiva. Claro, eso para eso habituarla, iba. Eso iba a preguntar. Poco a poco y que no fuese estresante para él. Claro, ella. entonces Ocan eh, chega con 2 meses e pico 3. Eh, eh como eran as intervencións do Ocan? Eh, supoño que ao principio máis curtas. Sí, mucho más curtas. Empezaron con 20 minutos o primeiro, primeiro viña 20 minutos, despois media hora, despois 45 despois unha hora, hasta que por indicación, bueno, do entrenador, dixo é que nunha hora, como teñen tan pouco tempo, lo quean, lo quean os e <laughs> claro. lo queaba dan. Entonces, cando o entrenador sabiu que era pertinente, por indicación dele, introduciuse toda toda mañá. Iba comigo pola mañá, permanecía sí. na aula, cando eu me iba, volvía pa casa. Temos a ventaxe de que vivimos vivo cerca do traballo, entonces xa Atravesábamos claro. no o so parque do auditorio, o claro. jardín, mm algo así lúdico tamén para ela, para que chegara contenta a aula. Ti dicías ou dicíades que, eh, que se escolleu o nome entre, entre as usuarias, sí. non? Sí. Supoño que claro, foi outro xeito de, de involucrarse. Sí, sí. foi unha actividade de lenguaje. Que, que incorporam. claro, eh, recupera, o sea, que, que lembraran nomes ou que buscaran nomes na súa, sí. na súa memoria E foi unánime tamén o de... Eh, no, de dama había controversia <laughs> Porque como a viñan tan pequeniña tan bonitinha sí. Primeiro que dian poñerlle Perla sí. mentres fora pequena e cando cambiara pasarlle pa Dama, pa a Dama, sabes, a, sí, a Dama sí, da sí, aula. Eu tesou vou que te explicar que non podía ter un nombre de pequena e un nombre de grande. Claro. enseñei tamén algunha foto da raza como iba a ser de maior, entonces costoude, pero foronse decidindo entre todos, porque houve a votación uh -huh. final de poñerlle Dama porque cando fora grande, Perla sí, non lle no, pegaba no. moito pegaba porque nada. era moi una perliña pequeniña e iba a ser moi grande. Nos recordaba o cuento de la dama e el vagabundo. Efectivamente. Efectivamente. Eh em eh, hovo que que facerlle o que, que falamos durante ao longo desta entrevista en varias ocasións, hovo que facerlle un entrenamiento a, a dama. Sí. Que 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 se lle ensinou. Eh nos primeiros meses non básicos. Si sí, si, sí, pero ensinoulle bueno. cousas tipo eh, posar pa unha foto, non? Eh... Ah, si. Sí. O primeiro antes do entrenamento, calquera persona que teña un animal ten que respetar o período de socialización. <coughs> é decir, durante ese período, que suele ser aproximadamente hasta os 4 meses de edad o animal, hai que expoñelo a todo tipo de estímulos. Por ruidos, bolsas, flores, para que eses estímulos non lle provoquen eh, medo. Medo, claro. E, e que des... non sea reactivo luego ante ellos. E, paulativamente, foronse introducindo a obediencia básica, o sentarse, o deitarse, e aqueles casos usuarias De facía, pois, entre comillas, máis gracia. Como é o beso, a pata, Se o choca. choca. a foto. A foto, que era o choca. o choca é que ti pides de pata e dache así a man xa xa. E a choca ti pode así e le ponche a sí. pata sí. Como son os cans, eh? Sí. Eu teño unha amiga que ensinou o can a apagar a, a luz Ah. a, dar, a, dar, a darle a, a, a al interruptor. A darle sí. al dar, interruptor. Sí. Tío, can va ahí, apaga la luz. Sí, Después sí. de encender ya no sabe. Pero, a bueno, apagar, menos, apagar, apagar. Sí. máis no, porque sí. sencillo. Sí, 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 sí. <laughs> sí. eh, eso, hubo que enseñar unha una serie de estímulos que vos decías tamén que a usuarias sí, lle sí. ensinaban tamén... eh, bueno, algunos de los comandos, comandos fueron ellas las que, las que potenciaban. Como por exemplo e le daban luego la golosina cuando claro. porque todo se hizo con reforzamiento positivo. Eso hay que Claro, que claro, pero acá lógicamente. Mm. Eh por o, o beso e a pata xa foi cousa delas, cando entrou o primeiro día na aula, damo un beso, entonces nós dábanolle pautas de como facelo, o a pata, eso xa foi cousa delas, elas Con quantas usuarias trabajabades? E iniciamos No, en total 8. O, o o que iniciamos con 10, pero que chegaron até sí, sí, ao sí. final foron un total de de 8 usuarias. Pero supoño que é necesario contar cas mesmas usuarias durante todo o proceso, sí, no? Intento, sí, sí. Sí, intento. Pero claro, bueno, una, posibilidades que nas sobre todo en con el colectivo de las personas mayores, suele haber vale, pues sí, modificaciones sí, no. de del número de de usuarias. tempo? Para... ¿tanto tempo durou o o o proxecto? 18 meses. Sí, aproximadamente. No, bueno, é tempo, eh. Sí. Claro, eh. Ana é unha é unha perrita adulta. Claro. O proxecto finalizou en xullo deste, deste ano. Foi uh -huh. último, bueno, o último mes que se traballou con este protocolo tan riguroso que temos de peinala, de actividades grupales. Claro, como como era de, de esa a rigurosidade, non? Supoño que o principio sí. era máis eh máis la, laxo, sí. Sí, sí, máis laxo, máis máis eh, improvisado, non? Máis máis sí, menos le... estructurado. Claro, menos estructurado e isto foi evolucionando sí. co paso do tempo. Eh, dicía, dicía, por exemplo, eh, Juliana algo algo como como moi muy... Muy básico, pero también muy importante, que era que por qué esta raza, ¿no? Bueno, pues sí. porque es grande, porque tiene pelo, pero algo que decía, algo más básico, por las cores, por ejemplo. Sí. Eh, dama tiene tres cores, sí, no, no se unta. Un pelaje tricolor y, y los diferentes colores están dispuestos en zonas muy específicas de su cuerpo. Y nos da muchísimo juego a la hora de hacer actividades. Actividades que tengan que ver con el reconocimiento de diferentes partes. Claro, que estamos hablando de personas eh, con, con demencia, con demencia tipo Alzheimer. Sí. Cocal, eh, es muy importante, por ejemplo, decir, supongo, ¿eh? Estoy suponiendo que esto no lo hablamos. <laughs> ¿Dónde tengo solos damas, ¿no? O, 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 entonces, o de qué color tiene las cejas. O de qué color ten, tengas. Entonces, dama, ya sabemos que las cejas siempre las tiene de color marrón. Claro. Entonces. O cuando hay alguna actividad individual, como puede ser. colorear ou dibuixar a dama, teñen que escoller entre todos os colores as ceras correspondentes para facer o, pa claro. o, dibuixo igual que dama. E elas acuñaron que dama leva guantes. Sí, porque tenen as patitas blancas. Entón, inventaron unha canción, te pusieron guantes, sí. non sei sé que, porque na pata ten unhas patas moi peculiares. Ten blanco, marrón e negro. Entón, parece que leva guante, sí. efectivamente. E a punta da cola la tiene blanquita. E a punta da cola é blanca, entonces. Esos Entonces, detalles. Claro, esos detalles son muy importantes a la hora de hacer eh, actividades que llamamos praxias constructivas, ¿no? Que son actividades de, de dibujo uh -huh. y, de, y de, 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 bueno, de de colorear de las diferentes partes. Que proxecto máis bonito, pero non imos deixar de falar dele eh? Imos con outros contidos do, do programa E continuamos a falar con Beatriz e con Juliana Deste de manual para implementar as intervenciones asistidas Con perros en el ámbito de la demencia tipo Alzheimer E outras demencias Marco teórico e exercicios prácticos Volvemos ca entrevista de seguido Libraría Couceiro, no corazón de Compostela Cinco plantas cunha ampla oferta para todo tipo de públicos Literatura infantil e galega, guías de turismo, novidades en español... Dispoñemos dunha sección con numerosos exemplares en oferta. Na Praza de Cervantes, Libraría Couceiro. Oxe, na Libraría Couceiro, imos falar de cousas bonitas e de misterio. As veces hai cousas bonitas que rematan nun misterio. Sí, además a selección de hoxe estaba me fixando que se sale un pouco do habitual. Sí, ¿verdad? bastante do habitual. Hai un libro que é dun compañero do de, de, de grupo Correo Gallego que, que non é simplemente por iso, pero la verdade é que é un libro ben bonito. E despois hai Misterio, é outro libro tamén moi bonito. Imos a comenzar con Misterio. Con luego, Misterio. Eso desentrañamos un Misterio antes de nada. O Misterio te unha pintaza. Te imagínate sí. estar na túa casa, non no, no digo ti, digo un arranque de, de algo. No? Estás na tua casa, de repente recibes un mail E o mel é do teu pai, ata aí todo normal. O problema é cando o teu pai morreu un día antes. Si, sí, si, algo estrano aí. E, de feito, xa di o título tes atas 10. De Francisco Castro. Para... Bueno, pois aí ven o misterio. Empezan a entrar Antonio Protagonista, seu pai falece un día antes, e aí comezan a entrar eh, correos electrónicos, con pistas, digamos, sobre algo que ocorreu no pasado, Pero claro, el di, se si o mo pai morreu, entón hai alguén que se está facendo pasar por meu pai. Claro, bueno, tamén podemos pensar que pensar que o pai deixara programado como hoxe en día <laughs> <laughs> e todo... Temos que votar de máis imaginación, bueno, eu... desentrañar o misterio así antes de... O que mellor non é, eh, que eu, non... eu ainda non ligo o libro. Bueno, a cuestión é que el ten que investigar un terrible asunto aí do pasado que quedou sen sen desentrañar, digamos, non? iso, pois Antonio comeza a a recibir mails do do seu pai morto e e hai cartas e cartas. Por iso que non pode quedar todo programado por ordenador, eh? que hai cartas. Claro, tamén. claro, como di, como di aquí a parte de atrás do libro de Libros Misteriosos vinganza, den, Vinganzas de Vinganzas dendo máis alá, historias de amor que hai que manter ocultas, to, todo un mollo de asuntos nunha novela que vai levar de viaxe pola historia, que vai levar de viaxe eh, pola historia recente de España e de Galicia. Tes a trasdez de Francisco Castro. Pois pues ahora imos con ese libro bonito que falabas ti, 50 cafés históricos de España e Portugal de Fernando Franjo. Eh, a verdade é que empeza ben porque os tres primeiros que saen son os daqui de, de Santiago. Ah, si <laughs> me gusta. Claro. Eh, que, que, que escolle? O, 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 Santiago, Fran? o Casino, o Derbi ou Venecia. Ben. Eu Creo que son calquera deles de sobra coñecidos. Eu recoñezo que o que máis frecuento é o Venecia. Uh -huh. <laughs> Pero bueno, a verdad que calquera deles ven con moitísima fotografía, tanto actual como fotografías eh, recollidas antiguas. E pois pues, conta un pouco. pouco a historia, ven como con con 300 fotografías sí. ou algo así o A historia e incluso fala pois pues, de de xentes, de personaxes, non? Que, que que pasaron, pasaron por por, estas, um... por esas cadeiras, digamos. ¿no? Efectivamente, pois pues, Fernando Franjo saca este libro da Amanda Alvarellos que eh que aquí detrás dim Di algo moi bonito, di, en este, eh, en este mm, o autor introduce-nos nunha atmósfera singular na que os reloxos parecen terse detido. Eh, a conversación é rica, é pausada e a lectura eh, se nun placer. En, neles, neses, neses 50 cafés, chegamos a percibir o eco, mm, un eco de preto de Picasso, Vallinclán, Fernando Pessoa ou incluso Mick Jagger ou Sara Montiel. Un dos eh, cafés que escolle que eu estaba buscando, que atopase na páxina 152, é un sitio ben bonito. Xa pasé. Já Aquí está. Páxina 150. O Majestic de Porto, que hei de dicir e non é por ser máis papista co papa, non, ni ni ser un chauvinista, que cando, cando vin o majestic, aquí o majestic, incluso corre a lenda de Caldi J.K. Rowling escribiu unha parte de sí, no. de de Harry o Potter, Potter sí. e tal, e cando cando chegou o majestic, o majestic é moi bonito, pero non so casi non non lle ten nada que envexar, eh. <laughs> Pero nada que Hombre, a verdade es é que o noso casino tamén é un edificio histórico que está moi, moi ben. Pois, pues Fernando Franjo, fixeches un libro ben bonito. 50 cafés históricos de España e Portugal. Editado por Alvarellos Editora. E agora traemos isto que o que dicíamos, que non sabemos moi ben como clasificar, pero nos gustou moito o libro, verdad? Bueno, é es que mirad esta portada. Esta coberta, esta coberta, que nos libros son cobertas. Mirad esta coberta. O libro titúlase Mirabilia eres tú, e mirabilia, según isto a min foi menta gracia uh, lendo o o que eles poñen como Okay, okay o ¿no? que okay, explican aí. Pon, primeiro pon, enciclopedia dos pequenos seres imprescindibles sin importancia. E pon que estos son os cadernos inéditos de Milena Nonó, eh escritos a partir dos cadernos de campo do doutor Fantásticos, ¿no? Que Milena recopilou. Pero Mirabilia é eh, unha enciclopedia infinita. Ajá e, por tanto, inacabada, que se escribe desde o ano 3414 a.C., onde se recopilan feitos, animais, coxunturas e personaxes maravillosos que habitan a nosa vida, con frecuencia ignorados, olvidados, silenciados ou descoñecidos. Tamén digo xo unha cousa, se si se escriben deses tempos, pouco escribiron cada día ou cada ano, porque, a ver, o libro ten páxinas. Mm, bueno, pero non pon, pon que é inacabada, mira, entón non. É que mirade que debuxos, mirade que ilustracións, cousa bonita. A verdade que no, aparte que eu que estaba mirando e efectivamente é unha enciclopedia de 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 todo. Sí, do que, ah, está Mira, Alfonsina, Alfonsina, claro, claro Alfonsina a es a la, a la canción, el... supoño, inspirada na canción de Alfonsina e el mar. Rasgo principal, ojos de mar. Cabelo, uh -huh. como unha bandada de paxaros mariños. Pel, brila de deseos, algada, localización en frente de ti cando contemplas o mar ou o fondo do mar. Este dos libros, e, este, este de Mirabilia... É dos que hai que abrir ademais en calquer páxina. Efectivamente. Non hai que empezar a ler desde principio, eh, un o principio e chegar ao final. É un libro para agasallar. É sí. un libro para agasallar, sí. No. para a calquera que teña o gusto, que lle gusten sí. as cousas as cousas fermosas, as cousas bonitas. Pois, mira, é unha idea pra para, para que momento, pero nestas datas eu penso que aínda máis. Mirabilia de Conrad Roset e Milena Nonó. Eh, mira, Mirabilia, eres tú, eres tú, eh, pues sería unha, unha idea perfecta para agasallar. Tampouco estaría mal eh, estes 50 cafés históricos de España e Portugal de Fernando Franjo, editado por Alvarellos. E tampouco estaría nada mal este Tes Atas Dez de Francisco Castro que... Eh, É unha novela negra... Sí, unha novela de misterio. De misterio, para un público sí. juvenil... Sí. Bueno, pero que paga moito a pena. Non, no encasillemos tampouco. Eh. Sí, é unha colección realmente si sí está un pouco enfocada ao público juvenil, pero bueno, vale para todos. Claro, poñemos isto de a partir de 15 anos ata 99. Ata 99, xusto. Ou de 100 ou no, de 150. A <laughs> xente que siga lendo e que queira disfrutar da lectura, poden lelo. Tes Atas 10, de Francisco Castro, e editado por Galaxia. A ver que nos hai para a próxima semana. A ver, a ver que buscas. Hasta a tamindeira semana. De semana. En o xe no programa estamos a falar con Beatriz Reyes con Juliana Muñoz de este libro que é un manual para traballar con con cans no ámbito das demencias tipo Alzheimer e outro tipo de de demencias. Eh Juliana Falavanes eh eso Que cando Dama era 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 pequena, era como máis laxo, máis Improvisado non é a palabra, non, pero como máis Si. Sí. máis descendido. Máis porque era cachorra e podes sugerir ca... sí, exactamente un mismo que un canto. Aí dices palabra. Pois pues como máis máis eh menos estructurada eh en realidad en al principio lo que hacemos era in, unha intervención no tanto terapia, sino máis bien actividades con con, con, con damas no se claro. podía eh, denominar terapia porque porque no teníamos estructurada la sesión pero los claro, objetivos final, específicos claro, pero al final sí había una estructura sí, cómo final era final, esa estructura bueno eh, la estructura decía por ejemplo de peinaban a, a damas no o, siguiendo o sea, una secuencia siempre en la misma secuencia ajá. Eh, a, a decir, a sesión estorduaba, se dama entraba na aula, facíase esa benvida de dama, facíase facía si, saludo. Facía unha festa, cantábanlle, facían cantábanle. a Si, sí, inventáronlle unha canción e repetían. En na repetían, que foi o primeiro día da aula que entrou, inventaronlle esa canción. Facía esa orientación á realidade, que đia de dama, eh, todo relacionado con dama, o mes, o ano, tal. En ese caso, había algo bastante curioso que que nos demostraba que, que, la, que bueno que las actividades estaban funcionando ya que la, cuando preguntamos qué día es de la semana en muchas ocasiones eh, no, se sabe, claro. no se sabe cuál día es entonces decíamos a ver eh, quién está hoy en el aula está dama y, y dama qué día viene pues dama viene los viernes entonces qué día hoy? Ah, pues hoy es viernes. Ah, porque además solamente iba un día a semana. Son días semana, día a semana. Sí. vale. Y entonces, bueno, realidades y qué más? después hacía esa cognitiva grupal que era con algún juego que te hemos diseñado que podía ser o, ser o trivial camina, hubo otro de etiquetas, otro de etiquetas, todo lo que tengan que ver, pues, con el ámbito como decíamos de la memoria, el lenguaje, el multisensorial que suele gustar mucho. Por ejemplo, cerrar los ojos, tocar diferentes partes. Eh, decir a, a reconocerlas de forma táctil. ¿no? A dama, distintas actividades uh -huh. grupales que nos facíamos. E despois comenzábanos nos caseron unha toxinaxia e paulativamente quitábase individualmente a, a, a cada usuaria a facer os cuidados sí. de dama, donde había unha secuencia. Primeiro subían á mesa, despois quitaban o peto, limpaban as orellas e cepillaban os dentes, botaban o condicionador, e peinábano co pelo, nos chamábano o cepillo de quitar o pelo morto, o cepillo de brillo, colonia, peto e baixaba da mesa. Pero isto facía con cada unha das usuarias. Non, unha usuaria iba, Ajá. repasaba, dama, mesa, e a ti toca che facer cepillar os dentes e limpar as vale, orellas. Iba, iban repartindo as tarefas de da... Claro, da... tornándose. A Pero túa compañeira memorístico para claro. que ellas vayan siguiendo la secuencia. A secuencia. Bueno, bueno, eh, supeño que Damas saliría encantada tamén, sí. ¿no? Salía con colonia, salía claro, era era un guapísima. día guapísima. Vos queríades, <laughs> bueno, todas cousas eh que despois ven a decir elas. Eh neste libro está recollido todo o que estamos a falar Oxe, e máis, máis E máis, ven eh, acompañado dun CD e un DVD, un DVD cunha reportaxe, un CD onde ven toda a información, toda a teoría, digo, toda a práctica, todas as láminas, todo o que las utilizaron sí. neses daza oito meses. <coughs> Pero vos queríades dicir dúas cousas antes de marchar. Nomear me persoa que vos fixe o prólogo. Sí, sí darlle un agradecimiento enorme a Santiago enorme. García Rey, porque nos acolheu cas portas abertas, sin conocernos de nada, sí. a escribir este magnífico prólogo. Recomendamos a todos os que nos estén vendo co, co lean, porque temos experiencias de xente que empeza a ler acabas emocionando, é precioso. E, e, queríamos a outra persona e, da, que non está aquí, que é Ana, nosa compañera, Ana. mandamos un, un beso enorme. E queríades ler a poesía que pecha o libro. Que pecha o libro. Que é unha poesía dunha das usuarias. Sí. sí. Que unha poesía dunha das usuarias que estivo involucrada neste proxecto e mm, fixo, <coughs> perdón, este mm, este poema que pecha que pecha o libro. Sí. Tando que queiras. Coñecín a dama nun taller de memoria que imparta a Asociación Agadea no Centro Sociocultural de Vite. Está con nós no curso de invitada especial e os benres ten un papel máis protagonista. Que dicir de dama? Físicamente é unha preciosura, de pelo branco e negro, e nas patas marrón da rodilla para baixo e as pezuñas brancas. Non sei como se mide o coeficiente mental dos cans, pero de dama ten que ser o máximo. É cercana e cariñosa, obediente, un sol. Dama, dama, elegante e preciosa, inteligente e observadora. Non se escapa nada, sempre atenta ao que pasa. Nunca incordia, sempre axuda. É unha máis no grupo e a todas nos escanta. Palabras dunha usuaria <coughs> involucrada neste, neste proxecto eh, falando de, de dama. Beatriz Juliana, mil millóns de grazas por, por vir ata aquí e contarnos, a supoño, que esta preciosa aventura que agardamos que dé paso a, a que moita máis xente implante este tipo de, de intervencións eh, con estes, con nestas, nestas situacións concretas. Moitísimas grazas. Grazas a vos por invitarnos. Xa vedes que cousas máis interesantes se fan aquí, aquí en Compostela. Esto, nada, eh, en Agadeas, estivo facendo o longo de... Dazoito meses. Nos marchamos. Estamos en Santiago, sí, en Correo Televisión. Se xa moi felices.